Ola a todos, xa sabedes que en Alalá nos gusta ir tirando do fío da música tradicional para chegar tamén aos sentimentos, ás vivencias, ás reflexións das persoas que imos coñecendo. O protagonista do Alalá desta noite vainos a facer dous agasallos. Dun lado, a música, porque Ramón Rei, alcumado tamén como Lalín, é gaiteiro. E esta noite vai se xuntar con un grupo de amigos para ofrecernos pezas do seu repertorio. Pero por outro lado, Lalín vainos ofrecer unha historia. A historia dun neno que naceu en Vila de Cruces hai 74 anos no medio da miseria. Na súa casa non había nada, nin propiedades, nin cartos. Pero aquel neno quería mercar unha gaita. Custaba 50 pesetas. Era todo canto tiña a familia. Aínda así, fixeron o sacrificio e mercaron a gaita. O pouco, aquel rapaz entrou a formar parte dun grupo de gaiteiros e moitos anos despois, Ramón acabou tocando a gaita nun barco que percorría a ría de Vigo polas noites. Acababa ás 2 da mañán e levantabas ás 5 para ir a traballar. Toda unha vida de sacrificios e de superación que foron moldeando o seu carácter. Din que é un home tranquilo. Bueno, os amigos din que é todo corazón. Así que esta noite, como vos decía, dous agasallos. A música do Lalín e a técnica para sobrevivir sen perder nunca o sorriso. E por que Ramón ten un sorriso case permanente? Pois porque despois de tanto esforzo ten todo canto puido desexar. Unha casa preciosa da que está orgulloso porque de neno non podía nin soñala. Ten todo o cariño de Erundina, das 3 fillas, dos netos e ata da gatiña. Disfruta de todo canto fai. Cando toca a gaita ilusiónase como cando tiña 5 anos e quedou fascinado polo son dun punteiro. Encántalle dar clase. Atende a 3 agrupacións e os seus alumnos adórano, porque a estas alturas do camiño Ramón pode contarlles unha chea de historias maravillosas coas que lles amosa os segredos da gaita e da vida. Para tocar unha gaita ben, non tens que pensar en ningunha cousa noutra máis que no que estás facendo. Que ven agora, que volta ben agora, que ven agora. Para estar centrado na música. Porque ás veces algún se me equivoca, é que xa toca ben, xa sei que toca ben, e se me equivoca, por que te equivocaste? É que estaba pensando non sei quen. No, digo yo, no señor, mentre estás tocando non podes pensar en ninguén. E ti cando eras mozo e mirabas pas mozas, esperando a ver cando te tocaba bailar, non estabas pensando tamén noutra cousa? Estaba pensando noutra cousa, pero daquela non tiña tanta responsabilidade como agora. Ai, amigo, pero sí que pensabas noutra cousa. Claro, pensaba, miraba, estaba tocando e miraba, aquela que ven, baila, me cago en Dios, la teño que ir bailar, ou aquela que guapiña, teño que ir botar unha baila con ela. Cando fora pequeniño aprendera a sentir a unha gaita, estaba con unhas vacas e sentín tocar un punteiro. Eu se escapei para lá, daquela non sabía tocar. Que é iso? Claro, preguntei eu, coño, que estás aí? E dixen, teño isto e tal. E dixen eu, deixasme tocar. Si, home, toca. Chiflei ali un pouquiño. E claro, despois marchei, deixei ya, ele estaba ali tamén, deixei ya ali. E cheguei a casa, claro, dixen ya a meu pai, dixen,
papá, hai un rapaz aí abaixo que tocaba, tiña un chisme, tocaba. E como era? Era desta maneira, desta, con os buraquiños. E dixo papá, xa sei o que é, pero eu non che podo comprar eso que non teño cartos. E non tiña, non sabe? E dixo, pero espera que a ver se te faz unha cousa parecida, unha flauta. Miña nai compraba unhas copas desas para barrer e levaba unha cana. Sí. Colleulle a cana, colleu un fouciño e desmangouno, e na costa do fouciño meteu nun lume, o que estaba rubio furou a cana e fixolle uns buraquiños, meu pai era moi xeitoso, e dixo, mira, a ver se toca. E tocaba, carallo. E claro, despois eu, cando había a festa, metíme no medio dos músicos, que había, algún chamaban os músicos, a escoitare, a ver o que tocaban. E despois barrelaba eu na casa, eu solo co pínfano aquel. E lle decía, despois de outros días, mellor algún a meu pai, dicía, o teu rapaz debe ser medio pardo, porque están todos a xogar por aí, e o teu metes ali no medio dos músicos, e non sal dali. E decía meu pai, non, é o que gustalle a música, non lle dá importancia a ninguna cousa máis que a música, e metes ali, o carallo, a escoitar despois, a ver se toca. Aquí foi donde nacín, eu máis miña irmá. Botei aquí con meus tíos hasta cando tiña 12 anos. Despois marchei para arriba, para onde meus pais, para Dorbisou. Aquí tamén toquei algo, aquí o de León, que comprara ele unha gaita que eu non tiña cartos e tocábamos os dous nela, eu máis ele era del, pero deixábame tocar, era moi bo rapaz. Na túa casa non había nin cociña, pero nin unha das de ferro. unha lareira, fendía a leña, levábamos e ali poñían unhas trepias, chamábamos unhas trepias, uns cousas así como... Uns triángulos, Uns así triángulos, facían o lume de baixo, e cocían ali a comida, facían ali a comida, o que fora. Era así, entón, o sea que tiñas que traballar, aunque foras pequeno, claro, non te arrebentaban, pero algo había que facer. E lambetadas comías? Ah, sí. Cal era a lambetada dun neno daquela, por exemplo? As lambetadas eran poucas, porque non había tela, non había cartos. Ás veces facían algo, a miña nai, a miña abuela, facían pois algo na casa, unhas rosquilliñas así na sartén, ou así unha cousa así, sí. Facía cando era polo día da festa, na máis. E roupa? Oi, a roupa, ás veces... Meu pai fora sastre e facía má roupa. Ah, pois ainda tiña sorte, sí. Sí, tiña algo de tal, compraban a tela, facíamos pantalóns e as chaquetas. Depois, claro, pois, como rachaba, non había cartos para comprar outra, para ter algo para poder salir, un día da festa, para ir á misa, pois romendábana. Miña nai metíalle romendos, claro, rompía por un lado, despois ao ir gastar rompía por outro, metía outro romendo, rompía por outro, ao final non se sabía cal era o pantalón auténtico que comprara. Tiñes un pantalón de colores. É verdade. Non és nada do oído da lá, pero non és nada desde pequeno. No, bueno, de pequeno xa tiña pérdida, de pequeniño non, porque claro, de pequeniño oía, pero claro, meus pais non me levaban ao médico porque non había médico ali, estaba moi desviado. Daquela, pois, non había coches, nin había nada, tiña que me levar ao lombo. E tiña que andar comigo, polo menos, pois, eu que sei, 7 ou 8 kilómetros ao lombo, era imposible. A ver se lle pasaba, curaba como fora. Os nenos iban pouco ao médico. Non é como ahora teñen virus por todo. Non, agora se van, ainda non están enfermos, se van, se levan pouco non enfermen. Mira, a ti non te levaron ao médico, pero levaron aos santos, me parece. Ah, aos santos sí. Lo ofrecíamos a un santo, pero o santo non se enteraba. Claro, iba, pero non se enteraba.
Moito toquei aquí na ventana, ensaiaba eu soliño aquí na ventana, cara ao pueblo, todo para fora, escoitábamos todos por para baixo, e dicíame, todos os días hai que tocar, eu todos os días non tocaba, pero ás veces sí, pois tocaba, porque para ensaiar, eu solo. Esta ventá é a da casa de Dorbisou. Para aquí viñeran os pais de Ramón buscando unha vida mellor para os fillos, pero Ramón, que daquela tiña 12 anos, non quixo ir canda eles. Quería quedar na casa de Vilar con seus tíos. Era lóxico, porque alí nacera, e ali estaba todo canto el quería. Os amigos, os lugares de xogo e de aventuras infantís, e o cariño duns tíos que o adoraban. Pero os pais insistiron, querían leválo con eles. Entón Ramón aproveitou a circunstancia e puxo unha condición indispensable, que lle mercaran unha gaita. Sí, foi unha pequena chantaxe infantil, pero funcionou. Aquelo cambioulle a vida. Eu veño para aquí, se me compra unha gaita, pero senón non. Que pillo, eh? E dixo, pero non temos carro, só teño 10 pesos. Pois hai un aí arriba que ten unha gaita, falta o punteiro, pero despois se cadra compro o punteiro e dama por 10 pesos. Pois collo 10 pesos e vaite, e colli os 10 pesos e marchei. Pois a miña nai, quando vas ti cos 10 pesos? Ti non ves que... Ainda se foran 5, ainda bueno, pero 10 pesos, pois collín e pausei os 5 pesos, pero os outros, marcho xa non veño nin nada, pando a ustedes nin nada. E saleu o meu pai atrás e díxeme, pausaste 5 pesos, pois dille a teu tío que che dé outros 5, vai onde o home que che compra a gaita 20. Moito che gustaba, eh? A mí me gustaba enorme tocar daquela, me cago en dela. Entón, claro, depois fomos onde outro señor que tiña ali facía as gaitas que eu non sabía ali máis arriba, e regaloume un punteiro. Tivenlle que tocar unha peza, díxeme, tenme que tocar unha peza, a ver como sabes tocar a gaita. E xa non me deixou acabar de tocar. Ya, para. O punteiro xa teu, xa te o regalo. Que ben, non? Sí. Que alegría. Claro, puxeme unha palleta, meteume na gaita, e dixo, agora tócame outra peza. Toquei outra peza e dixo, bueno, pois temos que formar aquí un geiteiro. Fixestes un grupo? Fixemos un grupo ali. Pero depois íbamos tocar por ali, pero ele bebía moito, emborrachabas, e depois, eu agora non vou para a casa hasta dun outro día, non vou. Había que traer ao lombo non se podía traer, e entonces cagallouse o grupo. Cagallouse o grupo porque é imposible, non había maneira. Non podías escoger. Claro, depois non daba volvido para a casa. E a primeira vez que cobraches por tocar a gaita, eso debe ser maravilloso. Me cago en Dios, eu xa me ponía tolo da cabeza. Xa ganei 10 pesetas a tocar a gaita, me cago en Dios. Estaba rabiando como non volver a chamar para outro lado. Biches, teu pai inverteu ben ao final. Sí, no, meu pai era moi curioso, sí, para iso era moi... Gustaba a música, non sabía tocar, pero gustaba. E a Dios perdón, ao meu abuelo tamén, lle gustaba moito. Bueno. Tocaba o bombo comigo, e íbamos tocar a Villares, por aí, onde podíamos. Unha vez alá na brea, caín por un roleiro abaixo, co bomba perdí na masa, depois petaba co pollo. Mira, aquí tes unha foto, se ves, de cando estábamos aquí. Aquí na capilla quitamos esta foto, Sí, foi verdade, Luís desa casa, estalo tapando co dedo, este era o que tocaba o tambor, mira. Eu son deixei a gaita a él para quitar a foto. Eu son estes aquí. Sí. Esta escuela, ahora non sei, ahora estará escarallada por dentro, pero fixera un veciño daqui, un pintor, non? Tiña aquí os jefes do gobierno daquela, todo máis pintadito, todo por un lado e por outro, todo alrededor. Cervantes, eu que sei, deses antigos antes. E aquí puñía, mira, ainda se nota algo, pero pouco. Escuela mixta de Dorbisou. Vilar é lá, mira, onde vedes aquelas casas alá. Ali foi onde nací. Ti vivías en daquela casa blanca. En daquela casa blanca. Sí, por ali, en da casiña aquela blanca. Ahora hai máis casas abandonadas que viven nelas. Había un que che decía, como era o dito que che decía? Había un lagoeiro que eu iba a cargar por monte ali para o pé da carretera. A carretera non eran como agora, eran pedradas. Pasaban coches pola carretera? Sí, pasaban un cada mes, se pasaba. Un cada mes non, sí? Sí, iba a cargar o mío, estaba abaixo da carretera, sentía enzuído, corría para velo,
antes de chegar xa pasar, me cago en día a la hora xa non vexo outro coche durante un mes, xa non pasa outro. Facía ilusión ver un coche. E iba pondo ao vello, andaba a cabalo ali, e sempre me decía, cando iba pondo el, sempre me decía, de pequeniño rei, de mozo capitán, de casado burro e de vello can. E eu, claro, miraba, pero como era pequeno non lle decía nada. Pero un día, claro, case todos os días iba a ponderle un día, dixen, pero que carallo significa eso? Ai, se sabía que algún día me habías de preguntar, home. E dixeme, pois mira, vouche decir, de pequeniño rei, porque faz o que queres, danche todo, canto poden, vives como un maragás. De mozo capitán, porque se cada tens que traballar, pero se te dá a gana tamén levantas e marchas ás mozas ou vas por aí onde te dé a gana. Ai, meu fillo, pero que te casas se tens que traballar como un burro, para criar os fillos e ter pan para eles e non nada. E ao acabar vello, se cadra, pois, queres facer unha cousa non podes, e mandarlle facer outra, non che fai, arroñas igual con can. E é verdade, sale exacto. Non falla, sí. Comer era moi mal comedor, hasta que tiven 14 ou 15 anos, non lle comía máis que leite. Dicíache teu pai, cando eras pequeno. Como se chamaba teu pai? José. José? Sí. Que ainda habías comer bichos. Sí, díxome que, non queres comer, pois deixa que cando vais ao servicio militar has de comer hasta bichos. E coméchelos. Non o comín, non o comín. Despois comínos, pero ao primeiro non o comín porque, claro, ignoraba o que era, me deron un pouco de paella de marisco, puñía. Entón, claro, foime unha cigala envolta, non sabía nin que era, como se chamaba, non? Pero foime envolta no arroz, mirábanse unhas barbiñas así por fora. Funa descubrindo, me cago en diola. Eu dixo, por aquí, hostia. Este bicho come, mamín. Que é isto? E dixo o veterano, sei que non che gusta o marisco. E dixo, eu non sabía nin que significaba sequera nin a palabra de marisco, porque nunca a vira adiante, nin nunca salira dali. E entón dixo, non, dixo-me, bótame aquí. E dei xa o arroz e todo, o plato e todo. Dixo, podes comer todo, que ainda non lle toquei, podes comer todo. Na mesa estaba un compañero meu da aldea, cadroulle de estar ali, comendo comigo, e cando salín para fora, chamou por min, e díxome, ti non comiches? Dixo, non, E díxome, por que non comiches? E dixen, arre carallo, non miraches que bichazo me botaron no plato. E dixeme, ti non sabes que bicho era? E dixen, non. E
era parecido a unha chincharra desa que hai lá no monte, pero moito máis grande. Estas cousas que agora nos fan rir eran cousas da miseria. De feito, cando Ramón foi a Mili, non vira máis mar que o río Ulla, e no Ulla non había cigalas. Daquela o río ia máis baixo, non existía tampouco o encoro de Porto de Mouros. As barcas nas que cruzaban cando andaban tocando de aldea en aldea non eran como esta, e por suposto non tiñan coche. Por iso non podían ir moi lonxe, porque había que volver a pé, pero lonxouse kilómetros bastantes como para engaiolar cas súas artes de gaiteiro a unha moza guapísima que vivía en Cortegada, a súa Erundina. Esa que vedes enfrente é a aldea da miña muller. Viña a andar hasta aí e volvía para lá. Pois aproximadamente 4 ou 5 kilómetros, por aí. Que aquela ilusión de ter unha moza ou cando un está no tempo, pois está no tempo e hai que aproveitarse. E Ramón aproveitouse, polo menos todo o que permitían as maneiras daquel tempo, claro. Non lle poñían medo nin os kilómetros, nin as costas que hai ata a casa de Erundina, nin os pais, as tías, nin os 7 irmáns que vivían con ela, nada. Hoxe, cando Erundina e Ramón visitan a familia que aínda vive ali, non teñen que esforzarse moito para lembrar as horas felices que pasaban moceando. E antes de entrar na porta da casa, o que era a entrada da casa, había un coberto. Pois ali tiñamos os feixes de erva de palla para lle dar ás vacas. E aí estábamos na entrada da porta, ao mellor botábamos unha hora ou 2 horas, según o que fora. E se o novio nos gustaba, pois botábamos máis tempo con ele. E se non, mandábamoslo logo. Botábamos moi pouco tempo de novios. Empezou a andar comigo o día 6 o día 4 de xaneiro. E o día 13 de abril casámonos. Eu xa o conocía, pero non o conocía de andar tocando por aí. E debeu ser que ele estaba de razón e eu tamén a casarnos xa, xa está. Quen lle botou o ollo a quen? Ti a ela ou ela a ti? O primeiro? Ai, non sei. Botaría eu, porque ela, eu que sei, non sei se me botou o ollo, senón, bueno, eu faleille e non puxo pega ninguna, así que algo de ollo tamén me tendría, non sei. Como se moceaba antes? Pois nun coberto. Pero mocear que era? Era falar? Mocear, falar, claro, estar os dous xuntos e contarle o que che parecía, botarlle o brazo por riba, se te deixaba, se non, pois, había que aguantarse. Ou se te pegaba un bofetón ao mío, xa non volvías, porque, claro... Ai, amigo, a cousa non era fácil. Non me quere, non sabe. Esta era a Ponte San Xusto. Mira os pilares, que agora cambiaron para arriba, pero aquí teño vido os muiños de Valle, chamábanse os muiños de Valle das Hortas, moitos anos viñamos aquí, pero agora están fundidos porque jodeunos o salto, depois fixaron o salto arriba e encharcoulle aquí.
A paisaxe de hoxe pouco ten que ver coa que existía cando Ramón e Erundina eran nenos. Por onde Ramón andaba cas vacas, hai hoxe auga e unha enorme presa. El lembra perfectamente a xente que traballou para facelo salto e a cantidade de pedra que baixaron da montaña para iso. A presa cambiouno todo. A chegada da luz iluminou o mundo. Esa noite Ramón puido ver a cara máis dura da miseria. Había un saltiño máis pequeno, aquí ao lado de baixo, pero era un señor que se chamaba o señor de Beobre, que era ricatón, para poñer a luz, non tiña cartos para todo, fomos de poñer, para ter luz, fomos poñer nos aos postes, gratuitamente. Subín polos postes para arriba para poñer los isladores, ainda foi eu que sei, uns 5 ou 6 días ou máis a traballar ali. Ao final había que dar 2.000 pesetas para poder enganchar e non tiñamos os cartos e non podemos poñer luz. Entre nós, a máis outros 2 veciños máis. Os outros poñeron a toda. Aquel día sí que chorei, eu solo, nadie me mirou, pero eu chorei ca miseria. Foi verdad. Digo así que sinceramente chorei ca miseria. Porque estaba toda a aldea ás escuras. Andaban poñendo na luz, pero non funcionaba aínda. Entonces, pois eu foro ao xornal e cando cenamos, salín para a miña casa, da casa que foro ao xornal, salín para a miña casa, e ras, deron a luz. E todo, eu topei aquela aldea, claro, todas as escuras, e aquel día mirei-na toda xa con luces por fora, xa, unha casa tocaba a radio, noutra tamén tocaba a radio, e eu botei de conta, e non sin luz, xa non pensaba na radio, pensaba si que era na luz, para ter luz, para ter claridade, non? E cando viña para a casa soltaron as lágrimas. Foi cando máis barrenei para vir para Vigo ou para outro lado, escapar. Ao final conseguiches escapar da miseria. Conseguín, sí, señor. E ser gaiteiro. Con gaita todo. Entón, levo todo o que poida levar, que teña, a veces podo facer algo. Bueno, pois conseguino. Pasei moitos traballos, pasei sin dormir. Pois eso sí. Cando nos casamos, un primo desta quería marchar para Bilbao, que era o dueño da casa, falounos se queríamos vir para aquí. 2 anos botamos aquí a traballar a terra da media, e máis a cuidar a casa. Traballábamos estas terras todas, carvacas e cun arao de ferro, mitad había que darlle ao primo da muller, que era o dueño, e a outra mitad para nós. Pero despois, claro, aquí tamén facíamos pouco, e entón foi dende aquí marchamos para Vigo. Ramón quería fuxir da terra que o esclavizaba e intentouno en Vigo. Alugou unha casiña a medio quilómetro da fábrica na que atopou traballo e subiu e baixou esta costa durante 12 anos ata que por fin puido mercar un terreo e construir a casa na que vive hoxe. Eu traballei aquí en Álvarez, entrei no 64 ou 65. Traballei aquí 25 anos. Primeiro meteronme nunha máquina de facer churros, pero non churros deses de comer. Había os pequenos e os gordos, o máis pequeno era de 4 centímetros, hasta 16. Eses churros eran para facer platos, pocillos, e eso. Despois cambiáranme, chamábase a cuba de colaje, para facer, en vez de facer churros, facía en líquido, facía como unhas papas, pero había que saberles facer moi ben, porque nin podían ir gordas demais, nin tampouco raras, porque senón non fundían. Eu tiña 55 anos cando me jubilaron, pola reconvención, senón, claro, polo tempo non. Pero, claro, me dá pena, non por mí, senón pola xente que ven atrás, que tivera traballo, porque de alguna cousa hai que vivir.
Agora só queda o esquelete das naves, pero en Álvarez traballaban daquela 4.000 persoas. Ramón conta que un día levou unha filarmónica á fábrica e que cando os compañeiros o escoitaron e souberon que ademais tocaba a gaita, enseguida o invitaron a formar parte dun grupo, un dos moitos nos que tocou. Nesa época, ao pouco tempo, tamén tocaches nun barco. Ai, no Illas Icas, porque despois xuntei-me con outros gaiteiros e dime, ven jugar tamén que imos a un barco aí. Pero o barco por onde iba? Pola ría? O barco, pois iba, puñía que iba ás Islas Cías, pero ás Cías nunca iba. Pero que era para turistas, para que? Para por da fora, ou por daqui tamén, o que quería ir. Pero tiñan que pagar, claro, tiñan que dar, pois que eran 1.000 pesetas cada un daquela. 1.000 pesetas? Sí, tiñan que dar. Era un bo barco xa? Era un barco grande, levaba máis de 300 personas, se tiña, sí, era un barco. Home, non era un transatlántico, non, pero era un barco xa con camarotes abaixo e todo arriba, facían a queimada, e íbamos os gaiteiros, e iban dúas parexiñas de baile, uns rapaciños pequeniños, e máis outra partiña máis maior, non? E entonces tocábamos ali, mentre facían a queimada, ali tocábamos, a eles bailaban no barco, o barco andando xa. Salías ás 12:30 e regresaba ás 2 ou 2:30 ou 3 da mañán. Pero daquela ti xa estabas traballando na empresa tamén? Viña para casa cambiaba de roupa e marchaba para o Choio, non dormía. Botei 4 ou 5 anos e despois deixeino. Mas ganaba moitos cartos, pero dixen, non que morro, eu morro, así non pode ser, sin dormir un día ou dous ou unha vez na vida pode pasar, pero sin dormir todos os días no verán, empezaba junio hasta que terminaba septiembre, todos os días, todos. Desde o día que mercara aquela primeira gaita por 50 pesetas, Ramón nunca deixou de tocar. Só estivo a piques unha vez cando lle roubaron a súa adorada gaita nunha festa do Carme. Quedou tan afundido que case non comía. Entón, os seus alumnos de Celeira, estes mozos que daquela eran rapaciños, decidiron mercarlle unha porque non podían ver así ao mestre o que querían tanto. Para xuntar as 160.000 pesetas que custaba, pediron polos bares e polas tendas da parroquia. Inventaron de todo. Deulles traballo, pero pagoulles apenas só por ver a cara emocionada de Ramón cando mes e medio despois, nunha actuación polo día do seu santo, lle deron a sorpresa e lle entregaron unha gaita nova, aínda mellor que a que lle roubara. Non sei como fixeron eles. A min dixeronme que fixeran de todo, que venderon as tarrifas, que algunhas compráchelas ti. Bueno, porque eu non sabía para que era tampouco, porque caran a vender rifas, ás veces se tiña cartos collía, se non tiña non lles podía coller a ninguén. Pero foi verdade que me regalaron unha gaita. E a sensación, cal é? A sensación de que che regalen unha gaita aos rapaces que aos que ti estiveches ensinando. Para min, estes rapaciños non se olvido máis hasta que perdo o sentido totalmente. Dios lle dea moita salud e moita suerte na vida. Eso é o que lle pido, que é o que máis vale nesta vida é a salud. Despois o que pode haber, pero a salud é a primeira cousa, porque se non ten salud, adiós. E sigues disfrutando de tocar a gaita como aquela primeira? Sí, igualito. Igualito que aquela primeira de 50 pesetas? As mesmas ideas, se cadra non podo, o sea, se cadra non me sale tan ben porque, claro, agora unha persona oír vai a perde, vai perdendo, non? Pouco a pouco perdes a física e perdes, pero a idea nunca se perde, Desde logo, as ideas de Ramón seguen estando aí e a súa enerxía tamén debe ser o repris que colleu na vida que agora non pode estar quieto. Dedica varios días da semana a dar clase aos de Santo Estevo, os de Porto Cedeira e os de Tameiga. Os alumnos din que se como gaiteiro é bo, como mestre aínda mellor. Din que nunca o vinan enfadado, que é moi paciente, un cacho de pan, vaya. E ata hai algún que di que os rexuvenece.
sabes que somos un grupo de chavales todos, entón pasamos aquí ben, unha pasada, que realmente, como non vimos a ganar cartos, nin nadie nos obliga a fazer nada, ni nada, sino que ves porque te apetece, entón, e aparte que, bueno, con Ramón que vas a pedir, isto é como un santo. Santo non será, pero xa vedes que case fai milagres. Consegue que os seus alumnos se sintan uns mozos, que non deixen de ir aos ensaios e que Pepe Pereira, despois de pasados os 50 anos, aprender a tocar así de ben. Non sabía nada, porque había un grupo aquí de chavales, pero empecé a meter caña e escaparonme todos. E despois dixo este, eu quero aprender, oi, que mala cara lle puse. E dime el, parece que son moi burro, non darei aprendido. E dixen eu, non, home, non é que ser burro, é que para tocar a gaita fai falta máis tempo ainda do que eu digo, do que eu diga, vamos. E dixo, pá, eu quito, que eu tal, bueno, pois eu quitas. E quitou-no, aprendeu a tocar a gaita. Empeñouse, todo aquel que se empeña aprende o gallo. Como gaiteiro, vos xa podes ver que para nós é o mellor. E intentamos aprender del. Como persona, para nós é un exemplo e intentamos seguir o seu camiño na vida. Eu, cando lle dixen que me iba a casar, díxome, ti fai como a min. O que che diga a muller non lle fajas caso. Se sigue insistindo, dille que sí a todo. E despois, se sigue berrando máis, colla a gaita e pa fallao, como vou eu. É moi espontáneo, moi natural, sabes? El, o que pensa, digo, vale moito, que sei, faixe querer, el, xa, pola súa forma de ser. Sabes o que pareces? Pareces feliz. Home, eu feliz, de momento sí. De momento, pois... Pero alguén pode pensar que, bueno, pois que a vida que tuveches, que foi dura por moitos momentos... Sí, home, pero mira, cando estás facendo unha cousa e non te arrebentan, se estás arrebentado, pois claro, estás incómodo, sempre. Pero se estás facendo unha cousa outra vez, depois colles aquela cousa e ti, se estás traballando, eres feliz. Valeu a pena. Valeu a pena, sí. Eres o meu heroe. Valeu a pena, eres o meu heroe, Valeu Ramón. a pena. Polo menos fixen algo me gusta. Ahora xa teño que deixar, xa o sei, pero xa deixaron outros que viñeron, que marcharon antes, e ano deixar tamén os outros que viñeron atrás tamén, para lá non se leva nada, Pero, polo menos, pagou-me a pena, sí, señor. Estou contento, é verdad, agora.